campamentos de Tindouf, no deserto arxelino, podan disfrutar e coñecer durante varios meses o noso país, estreitando lazos de amizade e fraternidade entre familias saharauis e familias galegas. Uns meses nos que as máis grandes víctimas desta injusticia internacional, as nenas e os nenos, poderán gozar dunha vida máis levadeira, evitando as complicadas condicións de vida no deserto arxelino, que se fan especialmente duras nestas datas de verán, con temperaturas que acadan ata os 50 grados. Pero as vacacións en paz tamén son unha chamada de atención aos poderes públicos do noso país e á sociedade galega en xeral, que nos deben conducir á reflexión e tamén á acción. Reflexionar sobre unha injusticia internacional que se prolonga xa dende hai máis de 30 anos. Unha injusticia na que o Estado español ten unha enorme responsabilidade histórica e moral, logo de ter consentido a ocupación do territorio do Sáhara Occidental por parte de Marrocos en 1975, incumprindo os mandatos de Nacións Unidas de proceder á súa descolonización e facilitar o exercicio do dereito de autodeterminación do povo saharaui. 30 anos despois, e logo dunha guerra e do incumprimento por parte da potencia ocupante dos acordos logrados en 1991 que debían conducir á celebración do referendo de autodeterminación, o certo é que no ano 2013 aínda 200.000 persoas malviven como refugiados políticos no deserto máis inhóspito e inhabitable do planeta. Actualmente, neste contexto de crise prolongada e esquecida, os recursos disponíveis dos principais doantes, a pesar dos chamamentos das axentes de Nacións Unidas, diminúen. Por iso, non podemos permanecer impasíveis diante do sofrimento, a opresión e a injustiza que vive o povo saharaui. É certo que os informativos das televisións, cargados de novas internacionais, cos focos iluminando outras latitudes do planeta, non nos mostran a realidade do povo saharaui. É unha injustiza esquecida que só a sociedade civil no noso país, e especialmente as familias acolledoras de nenas e nenos saharauis, contribúen a non esquecer. Algúns de vós tivéchedes a oportunidade de convivir con refugiados saharauis no deserto arxelino e comprendéchedes e compartíchedes a dureza que significa vivir con tres condenas, a das condicións inhumanas que sobreviven, a da vulneración da legalidade internacional que os levou a esa situación e, por último, a do esquecemento e indiferencia internacional. Mas tamén tivéchedes a oportunidade de coñecer e sentir a dignidade e o orgullo dun pobo que resiste e mantén vivas as súas esperanzas de voltar ao seu país. Nós, como responsables políticos, tamén queremos contribuir dende a nosa posición a lograr a que, unha vez por todas, o conflito se resolva e o pobo saharaui regrese definitivamente aos seus territorios. Por iso, dende o Concello de Noia, e no ano 1993, nos temos irmanado coa Daira ao Concello de Mables, así como tamén, dende hai xa moitos anos, vimos colaborando co programa Vacacións en Paz. Remato, pois, dándovos novamente a benvida en nome das veciñas e dos veciños de Noia, desexándovos que estes meses de estancia no noso